era visto. O piercing. Onte abriron unha tenda nova xunto ao estanco. Chámanlle Xallas Piercing and Tattoo. E a que non sabedes a que se dedican. Fan tatuaxes e poñen pendentes en calquera parte do corpo. Anda todo lameiro revolto. Amalia do Carioco fíxose 2 tatuaxes. Nesta cacha, as pirámides de Egipto. E nesta, un oasis cunhas palmeras. E no centro a cova de Alibaba, non te jodas. Que tan estúpida esa muller. Pero que brutiño é ese, eh? Ti non ves que ela é de Lugo e a xente alá é moito máis liberal que os desta banda? Pois cala a boca, mira, estas modas de piercing e tatús nada máis que funcionan na xente das cidades que quere chamar a atención. Aquí en Lameiro somos xente que a cabeza no seu sitio, tirámonos á discreción. Mirad o que me fixen nos Xallas Piercing and Tattoo. Eu non sei que lle fixen ao de arriba, pero cada vez que fago unha afirmación categórica, el busca o xeito de botala por terra. Que? Que pasa? Non vos mola ou que? Moncho, agárrame. Porque vou no coller da argola e vou no colgar no gancho de fumar chourizos. Hai que endereitalo, Moncho, hai que endereitalo, que lle dades demasiada libertad. Que carallo fago para endereitalo, Puscas? Mira, eu botaba unha corda a argolla e levaba á feira do Handame. Como un animal, para humillalo ben. E despois, comprao, a montar nas vacas, hasta que farta. E se lle gusta? Eso xa pensamos, home, que non somos parvos, pero descartámoslo. Estades moi equivocados. O castigo non vale para nada. O único que funciona cos adolescentes é a psicología inversa. O que, ó? Psicología inversa. Obligalos a facer unha cousa para que fagan a contrario. Pois pode ter razón, Lino, Porque a xuventude xa leva a rebeldía dentro. E sempre fan o que non lles mandas facer. Fíjate por mi, Moncho, que coñece moi ben a psicología humana. Que, campeón? Que andas? Nada. No, déxame. Tattoo Hall. Interesante, non? Sí, bueno, é unha revista especializada en tatús e piercings e cosas desas. Moi ben, moi bonita, moi gorda, debe de costar. Bueno. A ver, o estilo samoano. Samorano. Isto está mal, xa. Bueno, a ver. Agrandamento de orella. Carallo. Atrévete cos xenitais. Que? Gustache a revista? Gusta, me encanta, me está unha maravilla. Mira, eu xantaba toda a canta borrallada deste ai de piercings e tatús. Pasa que tua nai non me deixa, home. Pero mira este que bonito, mira. Home, a min este pareceme un pouco radical demais, pero mira este que piercing máis guapo na orella. Guapo non, precioso, Bueno, eu de ti metíame nesto, pero xa, de cabeza. Que vai pensar mamá? Mamá, deixa a mamá, con mamá xa lidio eu. Ti non te preocupes. Ti chanta toda esta merda canta aí, que de mamá xa me encargo eu. Eu apoio to 100%, que? Grazas, papá. Moleste. Psicoloxía inversa. Non sei eu por que me deixei guiar por Lino. O plan de Puscas era máis sensato. Paceime, verdade? Home, se cadra un pouco, sí. Sabía eu que se me estaba indo das mazas. Pero é por que falas así? Non, é polo piercing da lingua, mira. Dios! É que és animal, Non chantarías merdas desas nos órganos internos tipo bazo e vesícula? Non, zona cara na lingua. Menos mal, menos mal. Hola. Hola, mamá, que tal? É iso que non te escoitou falar. Anda, toma cartos, toma 20 euros e non volvas por aquí ata mañá, vale? Papá, dici que eres un colega, grazas. E que ia facer? Animeiro a facer semellante estropicio? Estou desesperado. Ata non sei se levalo a que me mire un psicólogo. Moncho, déixate de psicólogos. Os psicólogos e os dos piercings están conchamados. A fin de contas, os rapaces trastornados son os que lles dan de comer. Entón, que fago? Non sei algo que fago. O tipo está lanzado, Mira, leva tanta ferralla na cara que calquera día ratan os moinantes de Carballo para vender López. Mándame o rapaz. Que veño o rapaz falar comigo. Non sei, se non me fixo caso a mí, non creo que lle faga a vostede. A ti xa te fixo caso.
Por eso ten a cara desfigurada. O rapazo que necesite falar con un home adulto. Unha persoa sensata, alguén equilibrado. E quen lle di que non? Desta vez don Anselmo ten toda a razón do mundo. Así a todo, eu teño as miñas dúbidas do que pode sair desa conversa. Ai, Kevin José, fillo de Moncho Elvira. Seguramente estás te preguntando que fago aquí sentado falando contigo. Pois sí que mo preguntaba, a verdade é que non sei. Virxe Santísima, xa case estás perdendo a facultade da fala. Dentro de pouco non vai quedar en ti ningún ápice de civilización. Polo piercing na lingua, mire. Deixa, pecha a boca, Kevin, pecha a boca. Que barbaridade. Kevin, dime unha cousa. Ti e máis eu, que somos? Amigos, Sí, bueno. veciños. Sí. Vostede é o cefe do meu pai, non Sí, é? Kevin, pero quero dicir, no universal. Que somos, Kevin? Cristianos. Españois, Kevin, españois, cristianos hai moitos. Nós somos españois, fillos duns heróis que cruzaron o océano para levar a luz e a civilización a outras terras. Eso sí que o sei. Eso é da época dos conquistadores. Exacto. De Cristóbal Colón. Da época de Don Quijote. Bueno, máis ou menos. Vamos a ver, Kevin, dime unha cousa. Cando aqueles heróis chegaron a aquelas terras, pensa, que foi o que atoparon? Eso sí que o sei. Eso sí que o sei. Atoparon ouro, plata, Sí. Tamén especias, Especias, moitas sí, especias. sí. Tamén había cocoteros, Sí. caimán, Caimáns. tabaco, Tabaco. Tamén había monos. Monos. Exactamente, monos. Indios salvaxes, cun corte de pelo como aos micros, con ferros colgados pola cara e cuns pratos aquí nos beizos que nos estiaban ata os pés. Xente ridícula, Kevin. Ridículos como a ti. Vostede pensa que eu son ridículo? Por suposto. Completamente ridículo. Pero ti miraches nun espello. Menos mal que alguén mo di, porque a verdade é que non sabe vostede o que molestan estos piercings, Son molestos de todo. Pero pódense quitar. Sí, claro, o da cara sí. O que é de verdade é o da lingua, mire. Ai, caramba. E por que os da cara así e o da lingua non? Home, don Anselmo, é que é polas mozas. A elas encanta o piercing da lingua. Que me dis? Sí, cando estou cerca das mozas. Collo, ensino o piercing da lingua e tíranseme enriba a miña como feras para golpear, para darme bicos con lingua. Que cousas, mira ti. O único que quitou en limpo o meu Kevin da conversa con don Anselmo é que é un racista, pero que controla de estética. Pero ao final quitou os piercings todos da cara, menos o da lingua por non sei que do erotismo. Non lle entendín ben como agora fala mal. Que queredes que vos diga? Estou agradecido a don Anselmo. Que hai, don Anselmo? Pasei pola súa casa, pero dixeron que estaba aquí. Eu non máis que quería darlle as grazas por convencelo Kevin de que quitase os piercings. Nada. O único que fice foi abrir os ollos ao chaval. Que, por certo, ese rapaz non é tan parmo como pensamos, Teníamos que aprender moitas cousas dele. Pero, don Anselmo, se vostede tamén fala como se tivese... Ya. Un piercing na lingua, Mira. Un erótico para as mulleres. Bueno, chavales, macho que comeza a hora do disco paz en Santa Comba. ¡Vamos! Dios, pero vos vistes eso? Isto é increíble, eu non podo creer. Moncho, por probar non pasa nada, Pero ti tamén, Pusca. Sí, sei que é como un imán para as chavalas. A ti, bichelino, isto... Pero,
Me digas que ti tamén puxaches un piercing na lingua. Non, oh, como se che ocorre? Ah, menos malo. Se hasta intentou que nós non o puxéramos. Sí, coa psicología inversa. O que pasa é que eu fixen tamén que acabei por convencerme a min mesmo de que o piercing é unha cousa boa. Ah, xa, vale, pero ti polo menos non puxaches un piercing na lingua como estes dous pandorcos. Moncho, por favor, os carteiros temos que vocalizar ben, senón o reparto sería un caos. Eu puxen aquí, mira. Mira aí, que doulle de carallo, Está ben, sí. Convencedome a min tamén. Pero que queres que lle faga? É o progreso. Nós os de Lameiro tamén temos dereito a ser tan pavos como os das cidades. Quédame ben,